Estamos aquí na súa segunda casa. Vostede é especialista en medicina interna. Casi pasamos máis tempo no Hospital de Verín que na primeira. Vou a ler unhas declaracións do seu máximo responsable aquí en Ourense, o xerente de área, que decía nun medio de comunicación hai uns días o seguinte: o que non pode permitir o Sergas e a sanidade pública galega é que ningún centro este desasistido, que ningún cidadán, independentemente de onde resida, non teña os profesionais necesarios para a súa asistencia con todas as garantías. Evidentemente, isto di o seu xefe e podémolo suscribir absolutamente todos. Pero iso 100%. Na Vila de Verín, no Hospital de Verín, non é precisamente a realidade. Vivímolo xa no 2019 en novembro de 2019 caquela decisión do paritorio, non? Do paridoiro, que despois se reconduciu. Semella que agora pois mudaron un pouco as tornas, tentamos ter a todos os profesionais a carón dos pacientes, pero que iso realmente neste hospital, concretamente na especialidade que vostede domina, que é a medicina interna, non ocorre. Vamos a ver, eu suscribo 100% esas declaracións e penso que é o que tiña que ser. Ningún hospital, ningún centro sanitario ten que ter falta de sanitarios, tanto de médicos como de enfermeiros, como de auxiliares. Hai que facer estudos e determinar que profesionais fan falta, que número de profesionais fan falta e artellar todo para que eso se cumpla. A realidade é outra, pero a realidade é outra dende hai anos. E nós, dentro do Servizo de Medicina Interna, vimos avisando dende hai anos de que... Antes da pandemia. Moito antes da pandemia. Porque aquí estás justificando moito por toda a problemática que hai a nivel autonómico de todos os especialistas de Medicina Interna que están prácticamente ao unísono, non? Dicindo sí, que hai que darlle unha sí, solución definitiva a esa especialidade, pero isto xa antes da pandemia. Ou, se me permites, por un paréntese, castigaría, entre aspas, os nosos dirixentes, porque a pandemia para os nosos dirixentes non serviu para aprender nada. Lamento ser así de categórico e de radical, pero non aprenderon absolutamente nada. Aquí houve xente que se queimou e quero barrer un pouco para casa, neumólogos, internistas, tanto a nivel de Galicia como a nivel do país, supoño que do mundo, pero a nivel de Galicia non aprenderon absolutamente nada. Hai que dotar os cadros de persoal, non xa por unha pandemia que nos deixou esgotados a moitísima xente. Tenen que aprender que fan falta medios e que sen medios non se pode traballar e non se pode garantir unha calidade asistencial mínima. Voltando ao que me preguntaba antes, eu creo que aquí, en Verín, Medicina Interna, dende hai anos, e atreveríame a dicir que marcaría o punto de inflexión en 2015, empezamos a perder efectivos. E perdemos efectivos desde o minuto 1, en que o noso ex-xefe de servizo se xubilou e decidiron amortizar esa parte. É dicir, ficamos sin un efectivo menos. Nese 2015, cantos profesionais de Medicina Interna había no Hospital de Verín? Había 8. 8. 8. E temos a destora a metade? Pois esta destora temos neste mesmo momento, temos que ter en conta que estamos empezando a ir de vacacións, somos tantos os profesionais que hai que só pode ir un internista cada quincena, empezamos a quincena a un desuno, nunca antes empezaron as vacacións de verán tan cedo, cada quincena vai a ir un internista, non dá para máis, non podemos deixar o servizo sen profesionais para atender os pacientes, e non só iso, a semana pasada tivemos un compañeiro que caiu doente e estivo de baixa unha semana e quedamos 3 internistas en planta.
cando, evidentemente, o volume de traballo é moitísimo maior que no 2015, fundamentalmente porque hai máis xente de idade, máis xente que vai precisando dos servicios sanitarios, e medicina sí. interna é un poquinho como o caixón desastre, non? Sí. Das especialidades, é por onde empezan... Sí, estimo así que hai un aumento dun 10% de persoas que atendemos. Esas son cifras que manexa a Sogami, vale? Non o sei, non te podo dicir a nivel... A Sogami é a Sociedade Galega de Medicina. Sociedade de Medicina e tal. Non te podo dicir, pero sí que temos cada vez máis demanda. A población é aquí, é unha población envellecida. Cada vez son pacientes máis complexos de ingresar. Hai unha perda de profesionais, mesmo de especialidades. Lembro que tiñamos, hasta hai pouco, tiñamos cuidados paliativos que levaba funcionando dende 2008, ao inicio da pandemia, cuidados paliativos e hospitalización a domicilio, desapareceu a carteira de servizos, ou por menos desapareceu en profesionais, porque non hai profesionais... Cuidados paliativos aquí no propio hospital, para que a xente que xa non ten máis opcións, non, de supervivencia, sí. Ado, máis ou menos o mesmo, pero a domicilio, non? É dicir... Aquí estivemos facendo cuidados paliativos no domicilio, é dicir, era un equipo de soporte dun médico e unha enfermeira que dispuñamos dun vehículo oficial e que íamos a visitar aqueles pacientes que, por as dificultades inherentes causadas pola súa patoloxía, pois tiñan difícil deslocarse ao hospital. Aquí era unha... Bueno, creo que era unha melloría na calidade de vida deses pacientes terminais, que, por suposto, era unha carga vir ao hospital, unha carga, digamos, pola súa patoloxía, e que recibían os cuidados en casa. Emocionalmente, para os pacientes, para a propia familia, o feito de que ese último tránsito vital se den a casa, cos seus, no seu entorno, non deixa de ser extraordinario se se compara unha habitación onde tes a un compañeiro, xente allea... Sí, obviamente ofrecíase a posibilidade, era un seguimento, digamos, con tempo suficiente para que valoraran, pues, se o paciente quería ter os cuidados e ao final falecer en casa, ou, pola contra, pues, se se vían sobrepagados, había algúns casos que se vían sobrepagados e decidían falecer no hospital. Calquera unha das opcións era válida. Valdeorras está en pé de guerra precisamente en apoio aos especialistas de medicina interna. Aquí en Verín lembramos aquela manifestación extraordinaria, se non me falla a memoria, creo que foi o 30 de novembro de 2019, onde se votou á rúa en torno a 20.000 persoas apoiando a un equipo de obstetricia e de ginecoloxía, respaldando a cento e poucas máis que viñan a parir ao hospital. Pero que medicina interna, especialidade de medicina interna, ten moitísimos máis pacientes do que poden ser as mulleres que fan uso do servicio de obstetricia. Quero dicir que se daquela tiñamos justificación para sair á rúa, agora, para apoiar os responsables de medicina interna, os profesionales de medicina interna, moitísimo máis, porque todos nós, a partir dunha determinada idade, somos presa de algún de vostedes. Vamos a ver, unha cousa non está rifada. Indudablemente. Un hospital, eu creo que se caracteriza porque se tens un servizo, non o podes perder. Podes millorálo, podes deixálo estar igual, pero perderlo non. Se perdes ese servizo, o hospital perde, a población perde. Iso é matemático. No que dices respecto ao tema de medicina interna, obviamente a población que temos é unha población avellentada, unha población anciá, e os números son os que son, o sea, temos moitísimos, parte das persoas que temos ingresadas son ansias con patoloxía crónica e cada vez patoloxías máis complexas que moitas veces nos levan máis tempo para diagnosticar, para investigar, para tratar. Eu penso que sí, vamos a ver, nos a nivel, a pesar de todo isto que para o señor presidente, para o señor conselleiro, para o señor xerente, todo isto está ben e estamos os profesionais axeitados en cada un dos hospitais, pois
Imaginen hasta que punto chegou o tensar a corda, que conseguiron poñer de acordo, creo que a 278 internistas de toda Galiza, para decir basta. Para decir basta, porque a sobrecarga de traballo que temos vai influenciar a calidad da asistencia. É dicir, moito é ben, non fai ninguén. E o único que estamos pedindo neste momento é ter tempo e ter profesionais, ter tempo para ver os nosos pacientes e ter profesionais, nosos compañeiros, para sobrelevar a carga asistencial. Si vas perdendo cada ano profesionais e vas gañando pacientes, as contas son dadas. A nivel de Verín, creo que están empezando a sair todos os hospitais. Valdeorras foi quen fixo barullo antes. De feito, hai unha entrevista co doutor Ruibal na cal fala única e exclusivamente en toda a entrevista de Valdeorras. Non sae para nada o nome de Verín nesa entrevista. Porque estamos igual en Valdeorras, en Ourense, na Coruña, en Verín, en todos os lados, vendo a comunicación que temos. Finalmente, entre os internistas estamos vendo que os problemas que temos son esencialmente os mesmos. Eu teño dúas preguntas que quero que me responda, ou tres, con absoluta sinceridade. A primeira delas, considera vostede que esa lei 1/2018, na que se suprimiu as áreas sanitarias de Valdeorras, Verín, se concentraron en Ourense, ten moito que ver ca situación que están vivindo os hospitais comarcais? É unha pregunta difícil. É unha pregunta difícil. Por a perda de autonomía? A perda de autonomía, sí que, eu creo que sí que influe. Eu cando vim para a traballar para este hospital, hai 14 anos, o Hospital de Verín tiña a potestade de poder contratar enfermeiras, médicos ou persoal que necesitase. E a xente que traballaba aquí era consciente de, oi, pues, faime falta un xinecólogo, faime falta dous traumatólogos, o que fose. E puñan os medios para tentar conseguir esa xente. O que estamos vendo dende antes diso, creo que sí, que os hospitais comarcais perxudicouse. Ollo con isto, que non estou dicindo que os hospitais centrais estesan mellor encanto a cadro de persoal. Sí, de feito, Ourense acaba de ter un de mudar de responsable da xefatura de Medicina Interna, sí. No Chus tamén teñen complicacións graves, é dicir, hospitais de referencia están sufrindo problemas tan graves como os que poden sufrir os comarcais. Pero, que cree vostede que o feito de que agora as áreas sanitarias estén tan concentradas e de algún xeito se obriga os profesionais a deslocalizarse a Valdeorras, a Verín, vai a ser a solución? Cando vivimos, por exemplo, hai dous anos cunha especialidade concreta que era de pediatría e que precisamente tomou a determinación de pechar o paridoiro porque non había pediatras e os pediatras de Ourense non querían vir a Verín. Bueno, vamos por partes. Eu penso que obrigar a alguén a facer un traballo non é boa, non é boa política. Quen ven traballar aquí, cando digo aquí, refírome a un comarcal, ten que vir ilusionado, ten que vir animado, ten que vir con ganas. É consciente de onde ven. É consciente de onde ven e que vai a encontrar cousas moi, unha forma de traballar diferente a como se traballa nun hospital central. Vale? Iso en primeiro lugar. En segundo lugar, eu penso que o que están manexando agora de non vou te obrigar a ir, non vou obrigar, ou vou te incentivar a que vayas a traballar 4 meses a un comarca, San És, a Hospital da Costa, a Hospital de Valdeorras, a Hospital de Verín, da igual. Por que non, pero isto tiña que ter sido feito anos atrás, o que se encontran agora é un grupo de profesionais que chegaron a un punto que dixeron, hasta aquí chegamos e hasta aquí, e aquí temos que parar, ¿no? Porque estamos sobrepasados. Estamos sobrepasados, estamos sobrepasados
donde hai dous meses ou hai dous anos, sobrepasados desde máis tempo. Voltando á pregunta, hai que, dende o meu punto de vista, hai que facer alguna política que faga atractivo para os internistas, sobre todo para os internistas xóvenes, para os internistas que saen, para os residentes que saen, que sexa atractivo traballar nun hospital comarcal. Que perdan, digamos, o medo a traballar nun hospital comarcal. Iso non o consigues facendo asinar a xente contratos de un mes, de 15 días, ou pensando a alguén que ven para facer a actividade que facemos aquí, que é gardas, consulta, planta, e que unha vez que chegan aquí, que lle digan, no, vas a facer só, voute facer só un contrato de gardas. Iso pasou unos tamén. A compañera que quiso vir de Valladolid, que intentamos conquistar e que xa tiñamos aí... Compañera de Medicina Interna. Medicina Interna. Está traballando en Valladolid, con contrato de gardas en urxencias. Nos ofrecémoslle, nos internistas, a través da xerencia anterior, ofrecémoslle, no, para aquí faz plantas, faz o mesmo que facemos nos. Ponse en contacto, perdemos a pista, rapaza non ven, no, pues vale, cambiaría de parecer, nun contacto posterior, dime, mira, engañastesme. Como que te engañamos, no? E que posenme en contacto os responsables e díceme que un contrato de gardas, para ter un contrato de gardas, teño aquí en Valladolid, que está aquí a miña familia, e non me desloco a Berín. A Berín. Perfeitamente razoable. Entón, tens que facer atractivo o comarcal. Porque moita xente da que viu gustou isto e quedan, que vamos a algúns anos con nos, esperemos que sigan. Lembra vostede, me perdoe que me este referindo tanto a aquel fatídico ano 2019, o 25 de novembro, Félix Rubial, José Luis Doval, o xefe de pediatría, que non lembro o nombre, Santiago Fernández, pode ser? Fernández Cebrián. Fernández Cebrián, falaban da perda de man dos xinecólogos e das matronas por a falta de nacementos, por eso xustificaban en parte o feito de que tiñan que pechar o paridoiro. Aquí precisamente Medicina Interna, o sea, falaban da falta de garantía, de seguridade nos tratamentos, na aplicación dos protocolos por parte deses profesionais. Aquí estamos precisamente na outra punta, é dicir, a sobrecarga de traballo é tal que vostedes xa non poden garantizar ou prestar un servizo como lles gustaría. Non sei se é moito, se é moi grave decir isto, pero están arriscando ca saúde dos seus pacientes por ese volume de traballo que xa non poden asumir. Vamos a ver, vou enlazar varias cousas. Nós facemos gardas de 24 horas. Levamos un par de meses tentando facer libranzas. Un par de meses, vale? Porque temos que protexernos tamén a nos mesmos, protexer a nosa saúde. A pandemia serviu para unha cousa que eu non entendo, na miña cortedade, que foi para romantizar a figura do médico. Vale, aplausos, sodes uns heróis, eu son unha persoa normal, vale, eu traballo, teño a miña familia, teño a vida fora do hospital, non vivimos aquí, non somos os donos distos. Somos os traballadores como calquera outros. E temos pois, o noso cansazo, a nosa necesidade de dormir, de descansar e estar frescos para cando veña algo grave e poderlo atender. E poder ser imaginativos nese diagnóstico, sí, non? Sí, estar fresco significa iso. ¿No? Entón, cando me contactou para facer esta entrevista, tiña ganas de comentar isto, porque, por exemplo, os camioneiros levan un tacógrafo e cada, creo que cada... Sí, non máis de 9, sí, non máis de 9 horas diarias de conducción. Perfecto. ¿No? E nós, que estamos jogando a vida das persoas, estamos aquí 24 horas, o día seguinte pasamos visita, só levamos un par de meses tentando librar, a semana pasada, pola caída de este compañero que caiu doente, obviamente nin se plantexou, viñamos todos, e confíasme a túa saúde,
estando aquí 24 horas y seguindo. No, no, no. Con independencia de los grandes profesionales que hay aquí en este hospital. Es decir, que evidentemente, por muy buen profesional médico que seas, te suelte un límite, precisas desconectar, descansar, y mismo formarte, ¿no? Y formación cero. O sea, ¿vale? Le damos años sin. Sí, formación, en tal caso, de formación. De formación. Formación cero. Pero sí que es necesario. Pero no se saúde, no somos máquinas, no somos robots. Alguna gente, pues, pero usted sigue aquí, no estaba antes, sí, y sigue aquí. Sí, eso es porque falta gente. Falta un problema de que falta gente. Nos no queremos hacer más gardas, no queremos engañar más dinero. Queremos que venga gente a poder ser gente nova, sabia nova. No veis. Nos, en este momento tenemos tres profesionales que este año cumplen 61 años. Pienso que edad de jubilación, si no me engano, está en los 66. Sí, 66, 67, ya depende del tiempo cotizado. Faltan 5 años para que esos tres profesionales se jubilen. ¿Pensaron en algún, hay algún plan para gravísimo, ¿no? Para sustituir prácticamente toda todo equipo de medicina, sí, interna. Prácticamente. En 5 años. Prácticamente o 50%. ¿Vale? 4 personas que son mayores de 55 años. 4 mayores de 55 años. En 5 años, 3 van a ser. ¿Hay algún plan, pregunto, para sustituirlos? Respóndete, no. No hay. Pero no hay porque no hay profesionais, iso é certo, non hai profesionais, porque se escaparon fora de Galiza a outras comunidades, ao exterior, países da comunidade europea, pues, a privada, estarán con becas de investigación, de traballo, pero non hai para traballar na pública, e iso merece que os nosos responsables, os nosos administradores, se senten y que pregunten por qué. Porque no sirve, en mi opinión, en negar el problema. No, están, los 4 están perfectamente definidos, están bien. Caray, entonces, ¿por qué nos pusimos en pie de guerra todos los internistas de Galicia? Estaba pensando yo, por ejemplo, que en el caso de pediatría, que fue lo que nos llevó a aquello de Paridoiro, houve aquí un incentivo por parte do Concello de Verín de porlle durante un ano unha vivenda a unha nova ou novo pediatra que estivera disposto a ir a Verín, e ao final veo esa pediatra, non lembro de onde, pero na costa, na costa coruñesa, creo lembrar, sí. Estivo beneficiándose ese ano de ese aloxamento gratuito. Despois chegou tamén outro pediatra que estaba, creo que en Madrid, non? Sí. Completou ese equipo. Quero decir que a mesma, o mesmo discurso que vostede me está dando a arestora, de que faltan profesionais, de que os profesionais están fora, tamén os coitábamos hai 2 anos en pediatría, e agora ese problema, entre aspas, temolo resolto, non? Parcialmente. Pero estamos mellor. O problema aquí é que naquel momento facían falta pediatras en Verín, porque iba a pechar, consecuencia de que pecharía o Paridoiro. E aquí que temos que esperar 5 anos para chegar a ese límite? É que non sei. De que as cousas veñen mal dende hai moitísimo tempo. E podemos garantirlle a población que non é porque os internistas non tivesen avisado. Non é porque os internistas tivesen avisado. E os traballadores, vale, agora saen a prensa que en San Senso saen unhas fotografías preciosas dunha piscina, dun apartamento e tal. Iso é para facer creer a población que somos uns nenos, a miña opinión, que somos uns nenos mimados e que non traballamos porque non queremos, porque nos dan as máximas facilidades. Que non nos enganen. Que non nos enganen. Que nos den, non para min, para a xente que ven, contratos decentes. Garantías de que podes facer algo aquí, que podes incluso asentarte aquí. Que sentido ten obrigar a un internista, poño por caso, vir dende Santiago, aquí a traballar, poñamos 4 meses, que é o máximo que estipula. Vai vir contento, vai vir satisfeito,
¿Conseguiremos en 4 meses convencelo para que fique a trabajar aquí? No. Cardiología, dermatología, anestesistas, traumatología, ahora medicina interna. ¿Hay algún servicio médico en este hospital que esté CETEN? No me diga administración ni cafetería. Yo pienso que este hospital estuvo mejor. Este hospital estuvo muchísimo mejor. Mal que les pese a quien los gerentes que están ahora, yo pienso también que están limitados, pienso porque creo que forman parte de una engranaje que venden de Santiago o Ourense, no lo sé, pero este hospital para mí funcionó mejor. Y funcionar mejor por la gente que trabaja en él, ¿vale? Los de abaixo. Y los de abaixo tienen que ser, los soldados tienen que ser más que los generales, en número. Hay veces que yo pienso que es lo contrario. No puedes ir perdiendo gente, porque lo que vas a perder es servicios. Y los que quedamos, no damos feito, que mesmo que poníamos toda nuestra voluntad, somos humanos, cansámonos, tenemos, eso que decía antes, necesidad de desconectar. Esto que la gente piensa que la medicina tiene como un martirologio, como un monacato, ¿no? Que es una orden monacal de obediencia y todo eso. No es nada de eso, tiene un trabajo que tienes que hacer con una calidad y con un cuidado exquisito, porque trabajas con personas, pero es un trabajo. ¿Qué pasa? Si pongo só aquí, si al final queda só un internista, ¿qué tenemos que garantir? O desgraciado que queda, ¿ten que dar una calidad de asistencial como si estuviese en 8? ¿Qué hacemos? ¿Que viva aquí? ¿Atámoslo con una correa? ¿Cuántos compañeros de su especialidad de fanfalta de Kimberín a mayores que hay? Yo pienso que en este momento 2 o 3 haríamos falta. Para retomar, sobre todo, cuidados paliativos y hospitalización a domicilio y garantir cuidados en planta y consultas. En este momento, las consultas de medicina interna... Es lo que iba a preguntar a dirección provincial, a gerencia de área, nega que se estén adiando consultas en medicina interna. ¿Eso es cierto o no es cierto? ¿Están adiando? En principio, en teoría, en la práctica, desde 1 de junio hasta el 31 de octubre, que va a durar el periodo vacacional, los internistas que quedamos íbamos a dedicarnos a planta y a urgencias. Consultas, en principio, no. Hay un compañero que es cierto, está dispensado de hacer planta y de hacer urgencias, solo nos ayuda con 2 gardas al mes y hasta ahora, porque en suyo parece que le conceden la exención total de gardas, ese compañero es el único que está prestando consulta externa de medicina interna en este momento. ¿Durante esos 3 meses? Durante todos los meses. Todos los meses de verano, excepto, para... Excepto el mes de agosto, que él marcha de vacaciones. ¿Vale? Pero los restantes internistas, desde el 1 de junio a 31 de octubre, no, que no podemos, que no es imposible. No puedes estar viendo pacientes arriba, uy, que tengo que ir para consulta. Teisas, o sea, rezas para que ninguén se descompense, para que ninguén se ponga seriamente, gravemente enfermo, porque entonces, ¿dónde quedas? ¿Arriba? ¿Abaixo? Pacientes que o nosos seguidores do diario Tamega saben, ¿no ven? Pero si no, no saben, esos pacientes también somos de COVID, porque sí. Medicina interna é a responsabilidade da disciplina médica que estivo cuidando de todos nos cando os casos de COVID agravaban. Neste hospital non temos neumoloxía, a especialidade troncal, a base disto en medicina interna, e que ingresou dende cero, desde o minuto cero, e seguiu os pacientes COVID en medicina interna. Desde o inicio, con todas aquelas incógnitas, toda aquela ignorancia que había respecto a como manexar a doenza, o desasosiego que se producía como desacougo de non cale o tratamento, isto é bo, isto é malo, e fomos nos até agora. Decir que
Está muy ben que as autoridades recoñezan iso. Eu prefiro que me poñan máis compañeros a traballar, a que me den palmadiñas nas costas e moitas palabras de agradecimento. Prefiro feitos a palabras. Para rematar, agárdanos un verán quente, entón, a nivel de especialistas en medicina interna. Creo que quente, como o día de hoxe, vai ser un verán que para nos vai ser agotador, porque contamos que veña xente de fora, a afluencia, a ausencias aumenta, e sempre que aumenta a afluencia e ausencias, os ingresos van a aumentar tamén. Pois esperemos que non teñamos que volver o 30 de novembro de 2022 ás rúas. Eu penso que as autoridades deberían evitalo. Creo que vamos tarde. Eu non son pesimista, pero creo que vamos tarde e creo que hai que tomar, deberían tomar, medidas valentes, medidas decisivas que tentar afianzar. Remendos tense demostrado que non sirven. Non te queixes que agora tes 4 meses este. E dentro de 4 meses tes outro. E queremos xente que formar equipo. Non podes formar equipo por moito que veñas e estás renovando o personal. Eu penso que temos un equipo, igual está mal decirlo, pero penso que temos un equipo de medicina interna xenial, moi bons compañeros, moi bons traballadores, empeñados todos, mesmo no COVID, sen ser COVID, xa de antes do COVID. Creo que o que prima é o compañerismo e o traballo de todos, que o obxectivo é prestar unha atención óptima e garantir unha calidade asistencial mellor. Penso, e que me perdoen se me escoitan os compañeros de hospitais centrais, penso que incluso un trato máis personalizado que nos hospitais grandes. Dende a miña opinión. Agardemos que se solucionen esos problemas e que a vindeira ocasión que voste teña a oportunidade de charlar cos seguidores de Diario Tamea, pois xa para contar que xa teñen o mínimo deses 3 compañeros de medicina interna no Hospital de Verín, que os libere un poquinho desa sobrecarga de traballo que lles impide facer ou prestar ese servizo como vostedes quixeran. Grazas, doutor. Que o conselleiro te escoite. Grazas.